Posiblemente, o mellor caso de todos os que máis achega a unha Galiza real, ainda que terrible por outros aspectos, é o caso de Divinas Palabras. Bueno, Divinas Palabras está hegemonizado no escenario por un hidrocéfalo deforme que di de interseccións en galego. Utiliza o galego, incluso ás veces, en todas estas obras de temática galega, utiliza as cantigas populares, de Xerigo, de Xocangas, os aldeanos falan un dialecto que é castrapo, que está con un sustrato galego moi grande. Por certo, a Real Academia Española, un dos motivos que poñía para non integrarlo na Academia era que iso non era castelán. Non lle deron a entrada na Academia protestando que iso era unha chafallada de lingua chea de galaicismos. Non sei como chama, galaicismos, de outra maneira, algo similar. Bueno, e acabo con unha cuestión. Dous lados que teñen tamén interés. Efectivamente, a contradición está en que un señor así, ao mesmo tempo, acaba sendo, e nunca foi, activamente españolista, e acaba sendo, demais, anti-españolista. Entón, xa é a cuadratura. É complicadísimo, non? Complicadísimo, pero ao mesmo tempo moi rico, claro, ao mesmo tempo moi atractivo. Porque un señor que é federalista e iberista, que foi monárquico e despois é antimonárquico, xa. Que foi carlista, xaimista, pero despois xa non é borbónico para nada, non? E además que é contrario á monarquía borbónica da restauración. Un señor que empeza sendo esta exaltación da fidelguía e que acaba na exaltación de aquela maneira do proletariado. Pero, ollo, do proletariado sí, o campesinado galego non. Con unhas movilizacións agrarias en Galiza brutais, no momento en que ele está actuando. Non que se pode incapaz. E se claro, aparecen resonancias eso na súa obra de temática galega. Pero bueno, para acabar, vamos a ler tres cousillas que son sintomáticas. Porque eu sí quero subliñar que a Vaniclán hai que salvalo, non sei se para a cultura galega, non? Hai que salvalo desde o punto de vista do seu valor, pero creo que debo ter en conta a dialéctica real na cuestión que se formou e a que responde, porque, en certa maneira, creo que é inevitable, non? E a hora de representarlo, incluso se fai en galego, non obras como se está facendo Kiko, senón outras de temática galega directa, bueno, creo que é complexo. Xa é complexo en si mesmo, está facendo en español, pero creo que, no noso caso, teria bastante problema. Entón, lle pregunta, bueno, é un xornal catalán, creo que é, pero bueno, non estou seguro, pero bueno, pregunta está aquí, dice, lo que non comprendo, don Ramón, es como usted, un escritor, que tanto siente el paisaje, que no haya escrito nunca en su lengua materna, el gallego. Mire, realmente non lle di que o galego non é súa lingua materna, é curioso, porque quere decir que nos pazos, cando era pequeno, coloquialmente, esta lingua se tiña que utilizar. O sea, non é que tiña que contestar, non tiene nada, non contesta que non, non tiene nada de particular. El gallego non é un idioma. El portugués, sí. El gallego no. El día que los gallegos tengan definidos su idioma, descubrirán de nuevo el castellano. Bueno, porque falaba así. Por eso, no, pero produto xornal, dice, ¿por qué no escribe usted en los diarios, don Ramón? Es una pena que no escriba usted. Bueno, no me interesa escribir en los diarios porque me he convencido de que no tenemos libertad para decir las cosas. Bueno, señor, en ese aspecto, era algo que le facía falta a cultura española, alguén que os puxera a andar, e realmente os puxo a andar. E creo que hai hoxe na España actual non é un señor nada agradable, ni lo promove en nada, porque como é de xinia tan anti-españolista, nas obras de Valle Inclán de temática española, moitas delas, en o escenario, que tampouco se respeita, tenía que estar a bandeira española roja e balda detrás, de burla. E non a poñen. A maioría das veces que eu vi, en concreto, creo que era a filla do capitán, os cuerpos de Rivera, muitas súas, e non as poñen. É tamén indicativo de... Bueno, e outras
Yo no seré nunca académico de la lengua, porque la perpetuidad de don Emilio puede que sea más duradera que la mía. Ya ve usted, don Emilio es inmortal, no seré yo. Bueno, a última cousa que quería decir, cando le preguntan como faría a Federación Ibérica, entón que claro, os cataláns, claro, tal, e sabedes con Galicia o que di? E Galicia, no, Galicia, Portugal, la añadimos a Portugal. E entón entra na Federación, pero como dentro do que o sea, que ao final, quero dicir, estas cousas dos galegos que non acabamos de confiar no propio país, bueno, están vivas e son, en fin, son espectaculares, non? Entón, vamos ver, eu son máis proclive a creer na posición de Carballo Calero e acreditar nela, que é correcta. Ora, eu comprendo que, efectivamente, isto é un caso insólito da cultura española, porque ser anti e ser ao mesmo tempo anti-españolista tamén, pois, agora, estar xerarquizado todo se tiene claro, e depois, cando é verdade que se foi aproximando cada vez máis, e, de feito, el recoñeceu que deu a darlle o seu corpo á terra que o ia nacer, e se ben é certo que é máis difícil do que eu pensaba, cando estaba nos últimos momentos, hai un texto maravilloso nese aspecto, hasta nese aspecto tamén é moi galego, que efectivamente eu non vou dubidar verdes, que isto é un produto de Galicia. Ahora, o que sí penso é que está dentro dunha dialéctica cultural que efectivamente é a da literatura española, dun Estado centralista, que efectivamente acaba absorbendo moitas cousas e que a xente, pois, se integra nese tipo de procesos, cada quen desde a súa perspectiva psicolóxica e desde a perspectiva do país en que está vivindo, e como Galiza, pois, vais a un punto de vista de unha sociedade moi colonizada, pois vai un clan, nos fai unha radiografía desde unha óptica que ten